Bueno, pois incorporadas á mesa a profesora Regueiro, imos abrir sin máis a quenda, non? De intervencións. Non sei se temos micro para... Hola, ¿se escucha? Sí. Ah, sí. No pude venir en la mañana, entonces, nada, tenía una consulta al profesor, ¿sí? Y es como muy específica y a la vez es bastante amplia. Y claro, quizás no trata en específico de lo que abordó en su presentación. Y es a partir de la primera parte en donde usted traza un panorama, digamos, de la compleja situación actual, de una de sus expresiones, la elevación de la temperatura, y traza una suerte de diagnóstico. Y ahí cuando llega la parte de quiénes son los principales causantes de esta situación, o ocupa la palabra culpables, habla de la energía. Entonces quizás como muy abstracto. Entonces no sé si quizás la pregunta es si pudiese complejizar eso y por ejemplo ahí dar cuenta de, usted tiene datos, no sé, de quién consume, quién se beneficia en energía, qué territorios son afectados, quizá a nivel mundial. Y en relación a eso, igual, quizás también una reflexión, pensando la economía en sentido amplio, de qué estilos de vida se sustentan con esa producción de energía. Eso, y muchas gracias por la jornada. Pois, sí. Entendo que para o profesor Lavandeira, non? Sí. De acordo. Sí. Bueno, a ver, claro, máis que enerxía, o que está detrás de todo isto é os fósiles, non? Os combustibles fósiles, é dicir, o sector enerxético vinculado ao uso deses fósiles, que poden ser carbón, gas, petróleo, non? E claro, eses fósiles, fixadevos, aquí non sei se se ve, ao mellor non se ve, non se lee a tanta distancia, pero hai, pois, por exemplo, o uso enerxético industrial é un 25%, pois, dentro dese 73%. O transporte é un 16%, pero está subindo de forma importante. Non puxen aí unha transparencia onde vía un pouco a evolución das emisións de distintos enerxéticas de distintos sectores. O uso en edificios tamén é un 17%, non? Quero dicir que temos, e despois temos, digamos que outro tipo de emisións que aparecen en menor medida. A maneira que eu que diría é que este sector enerxético, non por sector enerxético en sí, sino por sector consumidor a grande escala de fósiles, non? Nós podemos ter un sector enerxético, imagínate, no futuro, que non dependa destes fósiles, ben porque temos renovables, ou ben porque temos máis nuclear, e donde o seu peso, o mellor, decae de forma moi considerable, ou porque temos unha electrificación do transporte, e esa electrificación prodúcese con un esquema, cun mix moi renovable, non? Pero, digamos que eso sería un pouco a fotografía aí. Mi consulta era para especificar más los actores, no sé, por países, en términos geopolíticos. Claro. Más concreto eso. Sí, hombre, a ver, estamos falando de temas globais. Lóxicamente, o mundo desenvolvido, pois, cando vemos emisións per cápita, son moito máis elevadas, pero tamén temos o que está sucedendo a nivel global é que países emerxentes como China ou India pois teñen un mix enerxético bastante indesexable, non? Con moito carbón, incluso expandindo o carbón en ocasións, de maneira que a fotografía non é tan simple como mellor podía ser hai anos, non? Porque por un lado temos países con consumos moi elevados enerxéticos que ao mellor se están reducindo por eficiencia enerxética e porque hai un cambio no mix productivo e, por tanto, ese sector enerxético que ao mellor o consumo per cápita sigue sendo moi elevado, pero as emisións per cápita provenientes de aí dun país como Portugal ou como España, pois xa empezan a ser non tan preocupantes como hai anos, e noutros países, pensemos en China ou India, pois podemos estar
con consumos crecentes e, ademais, con mixes que non son axeitados. Despois temos outros países, Sudamérica, por exemplo, onde o mellor o problema climático ven máis por outras vías. Estou pensando, antes mencionaba Brasil, Perú, Ecuador, onde temos, por suposto, consumos enerxéticos e temos tamén emisións asociadas a estes consumos, pero ao mellor a política pública pode ser moito máis eficiente cando se diseñen sistemas de conservación de selvas ou de forestación, de evitar deforestación, etc. O cal, por suposto, non se lle pode pedir a países con baixa capacidade económica. Ten que haber un concerto internacional porque están dando servizos globais. Pero, aí pode vir tamén políticas un poquito máis matizadas que non son extremadamente extrapolables desas que temos en Europa ou incluso en China, que podemos ter políticas máis ou menos similares. Os chineses teñen un mercado europeo, un mercado de comercio de emisións moi similar ao noso, por exemplo, desde hai anos. Si podo complementar. Me imagino que vostede poderá ter acceso ás presentacións na web do Consello, pero, se non, ten acceso libre ao que é a información estatística destas evolucións na Axencia Internacional da Enerxía, porque na exposición anterior o comentamos, e tamén no Anuario Estadístico de British Petroleum, ou esta mesma que está aquí en pantalla, a World Walling Data, e aí pode sacar leccións que complementan moi ben o que acaba de dicir o profesor Lavandeira, tanto a nivel xeopolítico estratégico na propia Unión Europea ou en Europa, co papel destacado de China, o papel fundamental agora no corto plazo da India, como intermediario tamén de Estados Unidos. Pero, xa lle digo, aí ten moitos datos, ademais son moi fáciles de entender, e enseguida pode facer unha composición de lugar completa. Gracias. Sí, aquí a primeira fila. En primeiro lugar, os meus parabéns aos dous poñentes, porque realmente situaron moi ben a problemática. E a miña pregunta, ou dúas preguntas, porque vou concentrar nunha, ten un plantexamento global, pero que vai a repercutir en os prezos tamén ao final. Me refiro aos custes ambientais e aos custes sociais. Nese sentido, creo que hai dous debates, cada un referido a un coste ambiental e ao coste social, que non están, de momento, suficientemente ben tratados e creo que incluso en algúns aspectos ignorados. Refírome, por exemplo, no debate ambiental a cuestión da biodiversidade. Hai un debate internacional bastante serio, pero que aquí vexo que non digo aquí concreto, sino en general, que o valor intrínseco e o valor instrumental da biodiversidade. Parece que a biodiversidade é un dogma, valor intrínseco. Pero está debatido neste momento as dúas opcións. E as dúas opcións dan orixen a formulacións e solucións moi concretas que nos poden estar afectando moi directamente a Galicia, a pesar de que sexa un plantexamento, vamos a decir, moi global ou como moi filosófico. Hai unha relación directa e digamos que hai unha comunicación directa entre esas dúas alternativas e as solucións finais que se adopten. Por unha parte, A outra cuestión, no impacto social, hai un aspecto que tamén se citou, que é a aceptación polas poboacións afectadas de diferentes alternativas, concretamente renovables. E hai algo que se puxo en práctica en Dinamarca, que xa se dixo que era unha pioneira neste sentido, que son as conferencias de consenso ou similares. Que, para min, a única maneira seria de enfrontarse con o problema de aceptación de unha situación tan complexa como é, por exemplo, a instalación dun parque eólico. Que eu saiba, en Galicia non hai ningún exemplo de conferencia de consenso. Eu digo porque desde o Consello, cando estaba eu un pouco encargado da sección de patrimonio, cando foi o das vacas tolas, falamos da necesidade de que había que poñer en práctica estas cuestións.
máis adiante, diante dun conflicto fluvial que houve en Sarria e tal, que tuvo bastante repercusión na zona, tamén intentamos, iso xa foi unha proposta moito máis concreta, que o Consello asumira os custes, vamos chamarlle mediáticos e económicos, que supoñía poñer en práctica unha conferencia de consenso. Dada, digamos, a dimensión que tiña a iniciativa, a levamos digamos, ao órgano máximo do Consello, que é o plenario. Ali dixeron que estaba moi ben, pero que non estábamos preparados, e non se puxo en práctica. Pero coido que conferencia de consenso ou calquer outra cuestión é absolutamente necesaria empezar a poñer en práctica. En España hai moi poucos exemplos, casi todos no eido sanitario. Creo que, por exemplo, temos na actualidade a cuestión de Altri, non? Todo o que se está falando, tanto desde o punto de vista da empresa como desde o punto de vista dos colectivos, non teñen nada que ver con unha conferencia de consenso. Creo que é o contrario, non? É un debate demorado, pensado e razonado. Bueno, non sei. Moitas gracias, profesor Díaz Cierro. Eu vou a contestar un pouco, empezando polo último, polo coste social e pola conferencia de consenso, incluso, como vostede ben citou, o modelo danés, que é o que eu máis estudiei para poder entender un pouco o que pasaba en Galicia. A min o que me sorprendeu en aquel momento era que, por exemplo, en Dinamarca, cando se levou precisamente esa proposta de consenso, de participación de todos os axentes, o que eles chaman un modelo integral, era que teñan a idea do que eles chaman un win-win, que todo o mundo iba a ganar. Se todo o mundo, de forma común, civilizada e completa, expoñía o que sería os seus deberes, as súas obrigas, o que podía ganar ou perder, sería a única forma de que ese modelo fora adiante. E como dixen, non sendo un modelo perfecto, o modelo danés pode presumir de que é o modelo que se utilizou de referencia en prácticamente todo o resto de países europeos, en España non, e que, ademais, o que é a tensión social é mínima. Pero outro elemento importante, o tecido empresarial, neste caso en Dinamarca, E.ON, pois é unha empresa que está funcionando, facturando e que non ten perdas empresariales, non? Entón, bueno, vendo o que está pasando ahora con esta tensión xudicial, onde hai promocións paradas, onde hai aquí unha persona que está representando pois unha actuación extremadamente lesiva co entorno, como é que está pasando en Amil, en Moraña, bueno, coido que, pois, tendo en conta xustamente as palabras que utilizaba o profesor Xavier Lavandeira para concluir a súa intervención, temos que facer unha intervención neste ámbito eólico, pero sírvenos para calquera outro que sea colectivo e integral. Non podemos arramplar con todo, porque eso non é un luxo, eso xa sería, desde o meu punto de vista, acabar. Que se pode facer? Eu coido que se pode facer. Eu coñezo en Cataluña algunha iniciativa a nivel moi micro que se fixo, tamén vinculado ao ámbito eólico, pero tamén hai que decir que en ese caso o modelo de promoción é diferente, porque é baixo cooperativa, como fan en Dinamarca. Entón, claro, xa todo o cambio está como que na base, non? Claro que se pode facer. É dicir, eu solamente vou citar un detalle que a mí me chamou poderosamente a atención cando no seu momento, no 2010, estaba facendo a tese de doutoramento, non? Que se veía que na normativa era imposible que unha administración pública participara non como accionista dunha empresa enerxética. Pero que iso non ten sentido, porque a propia Xunta de Galicia é accionista en parques eólicos, non? En Dinamarca, co seu marco xurídico, pois un propietario dun solar eólico que antes facíamos referencia, pois tiña a opción de ser tamén accionista. Pasa en moitos sitios e non pasa nada. É dicir, o importante é ver que esa actividade ten un retorno sobre o territorio e non que lesiona o territorio e parece que os propietarios e os habitantes que sempre están aí como que estorban e solamente o que importa é producir. Claro que estamos a favor das enerxías renovables, pero dunha forma ordenada. Entón, sí, coido que este tipo de actuacións máis colectivas, unha conferencia de consenso, ou chamémoslle de outra maneira, para mí sería fundamental. Nesa actuación ou noutras que nos están afectando en este momento que son dun impacto tremendo. Non sei se lle respondín ao que vostede quería plantexar. Deixolle para o profesor Lavandeira a parte máis ambiental. Sí, bueno, por suposto. É dicir, eu creo que hai que... É dicir, aquí, por un lado,
este tipo de iniciativas pois, poden xogar un papel e senón tamén as propias regulacións públicas poden xogar tamén un papel, non? Garantindo pois, unha integridade ambiental de todo o proceso, garantindo pois, que os beneficios quedan en boa medida localmente, que afectan o tecido productivo do país, onde se introduce isto, non? Eu creo que hai moitas maneiras, e de feito non entrei en detalle, pero, bueno, aí nese artigo na prensa, pois, podes ganando un pouco distintas alternativas, e tamén no propio libro branco nos, por exemplo, falamos de que a fiscalidade ambiental autonómica, que en algúns casos grava precisamente desenvolvementos renovables, que é perfectamente justificable e que pode ser unha maneira de captar en parte rendas, non sería así directamente no libro branco, pero eu creo que o que tamén é moi importante é que poñamos ben toda a fiscalidade, non poñer ben esa, de repente o dos fósiles, porque senón acabas facendo un mix que non é axeitado, non? Bueno, de maneira que sí, eu creo que temos que artellar, non só aquí, en xeral, a nivel global, para facer factible esa transición que é tan complexa e tan demandante, porque non estamos falando de... Claro, aquí hai xente que ao mellor pensa, bueno, aquí con 4 eólicos, 4 placas... Estamos falando dunha grandísima transformación, porque temos que sustituir unhas cantidades enerxéticas brutais de fósiles, non? E isto implica mariño, tamén temos problemas no mariño, é dicir, implica un montón de cousas que temos que recoñecer. Sobre biodiversidade, eu, bueno, moi de acordo que é un factor clave e que, de novo, pode entrar en toda esta cuestión da integridade ambiental, pode haber sitios que non sexan en absoluto desexables para introducir, incluso con toda esa fotografía tan demandante que temos a nivel global, que iramos protexerlos, non? Porque son completamente singulares, porque son moi importantes desde un punto de vista da biodiversidade. Non sei se en todos os casos é así. Eu creo que tamén temos que ser quen de distinguir espacios que son moi relevantes nese sentido e outros que, bueno, pues poden ter un valor, pero que fagamos un custo-beneficio tamén, non? E en todo caso aquí tamén entra un pouco como artellar isto, non? É máis complexo. Eu acabo de estar nun congreso, un workshop máis ben, hai un par de semanas, de estudantes de doutoramento de Economía Ambiental en Cataluña, e había un estudante que presentou unha tese moi interesante sobre pagamentos por biodiversidade na agricultura catalana, non? E eles tiñan xa un nivel de granularidade tal de datos que permitían facer pagamentos para compensar mellores prácticas para protexer a biodiversidade dunha maneira bastante viable. Esa podería ser unha opción. Ou unha opción sería utilizar a alternativa fiscal. Nos, por exemplo, no libro branco temos bastantes propostas que teñen ese obxectivo, impostos de fertilizantes, é dicir, metemos unha serie de impostos de grandes instalacións industriais e gandeiras que, por exemplo, teñen xa, bueno, están pensadas un pouco tamén con ese obxectivo de introducir no sistema fiscal medidas que protexan, pois eso, tamén a biodiversidade. Seguramente menos precisas que o que podes facer con estes datos tan bons que temos xa, non? Este home era capaz incluso de simular con eses datos que viñan de agrónomos, precisamente, de xente da Escola de Agrónomos, eran capaces de simular, bueno, pois se facemos isto, que vai pasar? E entón, xa aí, claro, permítete facer unha intervención pública ou mecanismos de intervención pública moi precisos e moi axeitados, non? Mellores que meter un imposto, non sei, de fertilizantes ou un imposto de... Unha cuestión. Con respecto ao da perda de biodiversidade, que é un dos 7 grandes problemas ambientais globais, non? Estou pensando agora, nos explicamos ao noso alumno de cuarto de Economía nunha materia que se chama Desenvolvemento Económico e Sustentabilidade.
E claro, a perda de biodiversidade está relacionada cos outros 6 grandes problemas ambientais globais: o cambio climático, a afectación do sistema enerxético, a sobreexplotación de recursos mariños, de recursos alimenticios, etc. E poñemos o caso que nos últimos anos está chamando a atención, que é o caso do deterioro da zona de Sumatra e Borneo, que é considerado un dos hotspots a nivel mundial, non? É dicir, como esa biodiversidade en moi pouco tempo está desaparecendo e se está machacando. Por que facemos isto? Unha, primeiro, para dar constancia do impacto global que ten a perda de biodiversidade, como está relacionado con outro tipo de actuacións. Pero tamén, ao mesmo tempo, cos impactos locais, o que vostede facía referencia do que pode pasar aquí en Galicia con outras actuacións. Entonces, por exemplo, a fiscalidade ou a, como se chama? Pagos por servicio. Sí, pois pode ter, claro, dependendo do entorno, podería ter certa aplicación. Que é unha problemática complexa? Sí, pero é unha necesidade urxente de atallar tamén. Eu, personalmente, coido que a veces topámonos tamén co teito de cristal da política enerxética ou, bueno, política enerxética, política económica, que é a premura de querer reparar todo e non é nada doado, pero sin duda, desde o meu punto de vista, vela nesa percepción global, pero a par tamén local, e actuar en cada ámbito cos medios que máis conveña. Sí, a respecto desta cuestión da pregunta e das vosas intervencións, eu creo que é unha cuestión fundamental e me permito achegala, non? É a cuestión normativa, é que é un problema basicamente regulatorio, non? É dicir, nos damos ao final, atopámonos co problema da regulación. E que temos en Galicia? É que en Galicia non temos regulación. As áreas de desenvolvemento eólico famosas do 1999 non existen. O regulamento europeo, moita xente di que o regulamento europeo establece a preferencia, cuidado, a preferencia para as bombas de calor e para a repotenciación. No que son parques novos, hai un elemento fundamental que é o que falta en Galicia e que está tanto no regulamento do ano 2022 europeo, que previamente se faga unha avaliación ambiental da zona integral. E aquí non a temos. Por iso temos parques en rede natura. E por iso non incorporamos o factor biodiversidade e resulta que quen ten que facer todo isto é por vía de recurso a Sala do Contencioso do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Neste momento é quen ten que estar facendo. Iso é fundamental, saber a normación, e non vou entrar na cuestión fiscal, porque eu creo que xa o profesor Lavandeira xa o dixo ben, pero normación para 3 cousas, ou regulación para 3 cousas. Onde, por tanto, cumpre unha avaliación ambiental integral e decir, aquí por razóns de biodiversidade non se pode. Aquí non se pode porque resulta que está o núcleo rural pois a menos distancia e aquí non se pode poñer. A segunda cuestión é como se compensa a comunidade local. Que mecanismos se arbitran. Pero isto nos leva a terceira, que hai que reformar, e iso xa non pode facelo Galicia solo, hai que reformar a lei do sector eléctrico e pasar dun sistema de autorizacións, é dicir, se ambientalmente posible, aquí pode abrir quen queira, porque é un sistema de autorizacións, a un sistema concesional. E por iso, para mí, ten tanta importancia a proposta do profesor Aymerich, non? Si decimos, consonte co artigo 131 da Constitución, é unha lei aprobada no Parlamento de Galicia, que o vento é un recurso esencial, entón Galicia, o poder galego, podería, en réxime concesional, é dicir, a concesión é un dominio público ou un servizo público, atribuílo en réxime limitado, é dicir, non me entran autorizacións todas as que haxa que dar, se cumpren a legislación, sino que simplemente decido quen vai, e en ese sentido sí que podemos, como facía o sistema cuasi concesional do goberno bipartito, premiar a participación das comunidades locais, premiar esas conferencias de consenso, etc. E unha cuestión, eu creo que ese instrumento que falabas das conferencias de consenso, eu creo que na eólica mariña sí que deberían ter un ámbito moi importante, porque aquí tamén outra cuestión fundamental localmente é que o mundo da produción e o mundo do consumo, asociacións de consumidores e produtores, nomeadamente os produtores primarios, como conectamos estes intereses
co que nos falaba o profesor Lavandeira de que efectivamente non podemos decir, porque os dous profesores nos deixaron moi claro, que temos tamén en Galicia, que efectivamente en produción de electricidade estamos moi avanzados, pero en produción de enerxía estamos nese 79%, non? Que víamos, non? Pero eu quería insistir na cuestión de regulatoria, que é fundamental, e isto eu creo que casi de conclusión, non? É dicir, introducir, reformada a lei do sector eléctrico, a cuestión concesional e decir, por unha reforma da lei eólica de Galicia, onde, e previa unha avaliación ambiental, onde se poden seguir instalando parques de nova creación. Relacionado con eso, Xoan, entón, unha cuestión. O vento é un ben libre, non? O que, por exemplo, que estudiou a Premio Nobel Eleanor Armstrong, que a famosa tragedia de los comunes, pois aquí en Galicia replícase tal cual, non? De quen ten acceso, é un ben libre, pero non todo o mundo se pode beneficiar da súa explotación. E despois, con respecto ao que diste, o cambio normativo, si recorda que nesa avaliación ambiental está o que nós chamamos moitas veces coloquialmente a trampa dos 50 megavatios, é dicir, un territorio onde podemos instalar 100 megavatios, sabemos que se hai menos de 50 megavatios temos unhas facilidades administrativas, chamemos así, bueno, pois entonces reparto en cantos, vale, eu favo 4 de 25, non? Quero dicir... Pero afortunadamente xa temos unha a ver que o Tribunal Supremo non a tire, pero contamos con polo menos coa teoría, con unha teoría jurisprudencial potente de que é un fraccionamento e por que hai que considerar... Pero eso podería estar tamén claramente establecido na norma, que é como ten que ser, non? Porque os vacíos legais ou a parte alegal é o que dá esas interpretacións. Mira, non para abrir debate, sino simplemente para precisar un pouco a complexidade do problema. En relación que a biodiversidade, poño só un exemplo, hai unhas cantas illas do Pacífico que aumentou a biodiversidade nos últimos anos, pero por qué? Polas especies que se introduciron novas. Por lo tanto, non é só un problema de cantidade, é un problema de calidade. En Europa, en Galicia moito máis, admítese que non hai espacios naturais, que todo un proceso heredado dun proceso histórico moi longo, non? Por lo tanto, é algo que non é tan fácil de definir ni de medir. Eu quería ver como fixeron os cataláns, pero realmente a cuestión, eu coñezo e admiro moito, por exemplo, os tratamentos da paisaxe que fan en Cataluña, pero tamén teño as miñas dúbidas sobre a viabilidade e a realidade de todo eso. E en cuestión, a cuestión normativa que pensaba traer ao conto pola tarde, hai unha cuestión que efectivamente, totalmente de acordo que hai que mellorar moitísimo máis a norma e todo eso, pero tamén a interpretación da norma. Porque, bueno, non podo generalizar. Son 2 ou 3 sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en relación con coas eólicas, no que aplicaban o principio de precaución. Pero a min hai unha cuestión que non me convence moito, porque ali a mera sospeita de infringir no principio de precaución, cando realmente o principio de precaución, cando se creou, non era mera sospeita, era sospeita fundamentada, que non é o mesmo. Porque a mera sospeita introduce a arbitrariedade. E a sospeita fundamentada exixe moito máis. Está. Bueno, en relación co que sinalaba o profesor Pérez Lema, eu quero chamar a atención sobre un traballo que publicou o Consello da Cultura, un estudo sobre o impacto a relación dos parques eólicos co patrimonio natural e cultural en relación co que algunhas das cuestións que formulou o profesor están aí expostas. Pero, bueno, as miñas preguntas iban unha para Rosa, outra para Xavier. Para Rosa, ti falaches na tua exposición de un tema que me parece moi interesante, que é o da trampa da enerxía en relación coa necesidade de materiais para a construción, a fabricación das instalacións tanto eólicas como fotovoltaicas, os límites os límites da disponibilidade desos materiais, e a mí me preocupa que a demanda tan intensa desos metais
fai que explotacións que non serían viables noutras circunstancias por o elevado precio dos materiales si os sexan. Estamos falando de explotacións que teñen un grande impacto sobre o territorio, pola súa extensión, a transformación que supoñen, etc. Entón, bueno, non sei se nos poderías situar un pouco como está este tema en Galicia, que vou chamar ameazas, temos un pouco nese sentido. E a Xavier, que mencionaches un pouco un momento antes nunha das respostas, cal é a capacidade que ten Galicia dende a súa autonomía para establecer medidas na liña que falabas de fiscalidade e redistribución. Ten capacidades para ello, estás exercendo, se está establecendo medidas nesta liña ou todavía cabe moito ou ten marxe de acción nese sentido. Gracias. Bueno, moitas gracias. En relación á trampa de enerxía, isto que implica, como expliquei na exposición, é que cando queremos instalar parques eólicos ou fotovoltaicos, por poñer un exemplo, claro, vamos a necesitar unha serie de materiais, terras raras ou recursos críticos que son imprescindibles para elaborar ou ben as partes funcionais e motoras dese aeroxerador ou as placas fotovoltaicas. A medida que haxa menos disponibilidade, que vai a pasar? Pois que, lóxicamente, se vai encarecer o precio, ao final tamén o que é o ítem dese aeroxerador, desa placa fotovoltaica, se queremos manter os estándares de calidade. Claro, iso vai a depender, Teresa, da capacidade financeira que teña cada empresa promotora. Eu aquí en Galicia, en este momento non me consta, porque dos que están ahora mismo para instalarse, uns dos que teñen máis coñecemento son os que están ahora parados pola sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero sí en zonas, por exemplo, do noreste de Europa, onde están facendo promocións eólicas, e hai empresas promotoras que o están facendo reutilizando pezas e partes de outros parques eólicos que desmantelaron e optimizaron. Un pouco o que decía antes de empregar economía circular. E ao final ten que estirar hasta aí porque nos vai no custe non solamente económico, falo de custes integrales e custes tamén medioambientales. Se pensamos no que é o custe, voulle chamar de reciclaxe porque xa non sei ben que palabra emplegar, de desmantelamento dun parque eólico, dun aeroxerador, podemos facernos unha idea. Solamente poñer un detalle anecdótico. Nos primeiros parques eólicos que se instalaron en Galicia, nos contratos que as empresas promotoras firmaban cos propietarios dos terreos, había unha cláusula onde lle obligaban ao propietario do terreo a desmantelar os aeroxeradores. Imaxinémonos calquera de nós que seamos donos dunha finca de monte, que estemos todos contentos porque nos poñen ali un aeroxerador, pero cando se decide desmantelar temos que facernos cargos desa tonelada de chatarra. Eu francamente volveríame tola, non sabería por onde empezar. Entón, bueno, o que está pasando é isto. E con respecto ao repotenciamento que facía antes referencia, son entón cuidado, porque o repotenciamento ten tamén unha trampa, e é que repotenciar non implica sustituir polo mismo aeroxerador. Non, cando repotenciamos, o que facemos é manter a potencia instalada ou se nos autoriza unha ampliación, pero xa vamos a poñer os aeroxeradores que temos agora. E os que temos agora son moito máis potentes e, polo tanto, moito máis produtivos que os que están instalados. Que hai que facer? Desmantelar os que están, os vellos, facer as novas canalizacións e zapatas de formigón e instalar os novos. É dicir, ao mellor pasamos de 10 a 4, pero máis grandes, máis potentes, máis custosos, etc. E aí tamén afecta ca parte fiscal que facía referencia antes o profesor Lavandeira. Ollo, porque aquí en Galicia, e nas dúas Castelas, temos o canon eólico, por chamar de unha maneira, ainda que en Castela chamase diferente, pero ven sendo o mesmo. En Galicia é un tributo que se fixa por parque eólico en función do número de aeroxeradores instalados a partir de 4. Claro, se eu teño un parque eólico que hasta ahora ten 10, tributo dunha forma, pero se eu eso transformo nun parque eólico de 3, xa non tributo. Vale, con isto non digo
que non haxa que tributar. Digo un pouco tomando as palabras que empregaba antes o profesor Lavandeira. Se falamos de tributación e falamos de impacto ambiental, témolo que modular para as distintas actividades, porque non é o mismo o impacto que pode ter un parque eólico que o ten, como dixen antes, non hai actuación impacto cero, pero tamén temos o impacto dunha refinería de petróleo, dunha balsa de lodos, de auga embalsada, dunha carretera, de cando se construye unha autopista, é dicir, ou a circulación avión, que está ahora mismo clamando o CEO dos impactos que ten. Xa non penso solamente nos jets privados, pero da aviación comercial, non? Entonces, Teresa, aquí en Galicia, que eu coñeza, actuacións específicas diferentes non as hai, está sindo o mercado a prover eses aeroxeradores. Cada empresa promotora normalmente ten detrás a súa empresa tecnóloga de referencia, de cabeceira, pero si é verdad que xa hai actuacións onde o que están facendo é novos aeroxeradores, pero ensamblados con pezas de segunda man, que ainda teñen vida útil. Non é para nada un demérito ni unha perda de productividade. Falaba da repotenciación antes, simplemente era unha cuestión normativa e constataba, non opinaba. O Regulamento Europeo di que en casos de repotenciación non fai falta reavaliar ambientalmente. Igual que o caso da bomba de calor, non? E o imposto, o canon ambiental, é por aeroxerador, o cual quere decir que unha repotenciación é un negocio fiscal moi potente para o promotor, porque pagaba por 14, pagaba canon eólico por 14 aeroxeradores e agora por 3 vai pagar moito menos. Aquí, porque, por exemplo, en Castela sí que fai pola potencia, misto onde collen tamén a potencia. E que iso tamén a min personalmente me parece máis xusto. É que é urxente unha reforma, porque isto é unha norma con rango de lei, todos os tributos teñen que estar creados en norma con rango de lei, está na lei de eólica de Galicia, de produción eólica de Galicia, e é urxente adecuar o canon non o número de aeroxeradores, sino a potencia. Claro, a potencia do parque. Ana, sí, que... Sí. Bos días. Eu son Patricia Gamallo, son do colectivo Amilsen Eólicos. Na nosa aldea estábase a construir un polígono eólico que foi paralizado cautelarmente polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en 2 ocasións, pero esta última, a que consideramos que vai a ser exitosa, o pasado 8 de maio. Bueno, eles mandaron paralizar. As obras seguiron uns días despois, porque aquí faise o que a empresa lle dé a gana. Falabades de conferencia de consenso. Eu digo, que lonxe o vexo. Porque, claro, se lembramos ao inicio destas xornadas, que a mí me parecen super positivas, aquí díxose que, claro, a Asociación Eólica Galega non podía vir porque non tiña día libre. Sin embargo, esa Asociación Eólica Galega foi quen atopou o tempo para organizar coa Xunta unhas xornadas na Escola de Administración Pública para os funcionarios que teñen que revisar os proxectos. Aí sí atoparon tempo. E atoparon tempo tamén a Asociación Eólica Galega para reunirse onte co señor Gómez Besteiro. Aí tamén atopou tempo. Os colectivos que estamos vendo como destrozan os nosos montes, sin embargo, non somos recibidos ou contactados nin pola Xunta, nin polo señor Gómez Besteiro ou polo PSOE. Entón, como imos a chegar a unha conferencia de consenso? Si parece que andamos por camiños distintos. Podemos vir aquí e podemos ter a palabra, pero non temos a palabra en outros ámbitos. O mesmo, vos podedes vir aquí e podedes ter a palabra, pero non sei se isto vai a chegar á Asociación Eólica de Galicia. E logo, claro, de cada cousa que ides contando, pois nós temos os exemplos. Temos o exemplo de como se rebenta un monte para construir enerxía limpa, pero que o monte foi totalmente reventado, totalmente reventado. Cal é o problema? O problema é que se ve o estudio de impacto ambiental antes e vese logo antes da construción, e vese logo cando os aeroxeradores están montados, esas praderas verdes con muiños ali encima, con aeroxeradores ali encima. Pero non se ve todo ese destrozo que hai polo medio na construción do polígono, donde hai que facer verdadeiras autoestradas para chegar cas máquinas ao pico do monte, ao coto. E vemos como os cotos que estaban en pico acaban laminados
a base de dinamitacións que fomos quen de gravar e que están por aí colgadas nas redes sociais. Entón, esas afeccións, por exemplo, temporais que nos sinalan nos estudios de impacto ambiental, porque as consideran temporais, porque son solo necesarias para instalar as máquinas que van a instalar os aeroxeradores, se convirten en afeccións totalmente permanentes, grazas, totalmente permanentes, porque laminan o monte, dinamitan o monte, e donde algo que parecía temporal, unha afección temporal, queda desaparecida no horizonte. Entón, claro, que falar aquí? Pois da seguridade xurídica. Podedesme contestar os tres. Eu non atopo a seguridade xurídica por ningún lado. É un concepto que temo, porque cando oio falar de seguridade xurídica, oio atacar ao Tribunal Superior de Xustiza, e cando oio falar de seguridade xurídica, o que se me ven á mente é a seguridade xurídica das empresas promotoras que cunha lei anterior promoven aeroxeradores, a instalación de aeroxeradores de máis de 200 metros a 500 metros escasos das casas. Para aí sí que hai seguridade xurídica. A seguridade xurídica da veciñanza xa é distinta. Dos que teñen casas a menos de 600 metros, a 500 metros escasos, para aí non hai seguridade xurídica. Cando existe unha norma posterior a esa promoción donde se di que efectivamente hai uns danos para esas persoas polo feito de pasar a vivir a 500 metros dun aeroxerador de 200 metros e a lei anterior estaba posta para aeroxeradores de moita menos altura. Entón, a seguridade xurídica, pois non sei se podedes dicir algo sobre ela con respecto a isto, con respecto ao que decides, por exemplo, agora da tributación, porque claro, se un promotor eólico mete agora un proxecto prevendo que só vai a pagar por aeroxerador, pero agora lle queremos meter unha nova tributación para que pague por megavatio, vai a alegar o mesmo. Seguridade xurídica de que cando presentou o proxecto non tiña que facer ese pago, esa tributación de esa maneira. E entón estamos sempre no mesmo. Vaise regulando, pero a posteriori. E, polo tanto, nada queda afectado. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, a ver, eu creo que é bastante fundamental garantir precisamente esa restauración ambiental, non? É dicir, que unha das ventaxas que pode ter un sistema renovable con respecto a outras tecnoloxías que teñamos, non? Que, imagínate, unha tecnoloxía de xeración eléctrica con carbón ou con gas, é que ao final temos uns danos irrecuperables, non? No sentido de que ti tes unhas emisións que quedan na atmósfera, causas danos, é dicir, tes unhas irreversibilidades. Eu penso que no ámbito renovable, unha cousa que debe exixirse a regulación é que precisamente unha das ventaxas que podemos ter, non? E que sexan elementos que cando teñamos tecnoloxías mellores ou necesidades menores, porque, bueno, pues temos moita máis eficiencia enerxética ou temos outras tecnoloxías que non sabemos hoxe que van a existir, pero que imaginémonos que nos permiten non ter eólicos ou placas solares, que sexa ese territorio restaurable e que non haxa unha perda. Eu penso que iso é algo que é unha grande ventaxa destas tecnoloxías e que hai que exixir, non? E que se realmente acabas volando todo e porque non hai unha regulación axeitada, pois realmente temos un problema, non? Quizáis antes quedoume sin contestar unha das preguntas que facía anterior, e despois eu paso a isto, que ten que ver un pouco coa capacidade redistributiva galega, non? Claro, non só que temos o sistema fiscal non está nas nosas mans, non? É dicir, é un sistema... Temos os impostos propios, que estos sí están nas nosas mans, pero son impostos menores, como estes cánones e algunha outra cousa, e realmente... son impostos, ademais, tributos que teñen pouca capacidade recaudatoria, que quixeron. Sempre que o Estado non regule Claro, sempre que haxa, pero, bueno, no ámbito ambiental, xeralmente hai bastante actuación autonómica pola ausencia de actuación estatal, non? Claro, pero son impostos que xa a propia administración autonómica fai moitas veces mal, pouco recaudatorios,
que afectan a uns poucos contribuintes para non xerar... Non, entón, por aí pouco podemos tirar, non? Eu penso que, claro, onde máis podemos xogar é con impostos parcialmente cedidos, onde si poidamos facer ao mellor algún tipo destas compensacións. Nos, por exemplo, no libro branco estábamos pensando estas compensacións artellalas pode ser con cheque directo ou pode ser con deduccións no IRPF, por exemplo, e aí, no caso galego, temos capacidade normativa, non? Claro, de onde veñen os recursos? Habería que velo, non? Porque se despois queremos reducir outros impostos autonómicos nos que temos capacidade normativa pois para traer actividade económica, como algúns destes gobernos autonómicos do mesmo partido que temos aquí le van facendo anos, pois aí temos un problema de falta de recursos, non? Tamén temos outra alternativa de realizar estas compensacións que corrisga, non? Con estes sistemas de compensación que podemos axustar precisamente para dar maiores recursos a esa xente que se ve moi afectada, non? Podemos utilizar o ingreso mínimo vital, podemos utilizar risga para axustalos e ter en conta os sobrecustos, non? Pero claro, a cuestión é de onde veñan estes recursos. Esa outra cousa. Seguramente o papel nestes impostos enerxéticos nunha comunidade autónoma de réxime común como a galega teña que estar máis no ámbito do goberno central, aínda que sexa dando eses recursos para que nós despois podamos introducir as nosas deduccións autonómicas ou podamos axustar os nosos cheques verdes ou o noso risca, non? Algo podemos facer, temos capacidade tamén recadatoria en algúns impostos, non? Si, claro, que tampouco ten sentido desmontar toda a nosa capacidade recadatoria porque ideolóxicamente somos de baixar impostos e despois reclamar pasta para estas cousas, non? Creo que non ten moito sentido. Bueno, eu con respecto á seguridade xurídica e paso a Xosé Antón, porque tendo aquí na mesa un abogado, creo que é quen ten máis que falar e non un economista. Pero tendo en conta o que comentaba Patricia, un pouco o histórico do desenvolvemento eólico en Galicia, seguridade xurídica ten que ser seguridade xurídica para todos os agentes implicados, e que eu solamente a podo entender así. Digo xa pensando en primeiro lugar para os inversores. Recordo agora que un inversor catarí denunciou a norma vixente en Galicia ante o Tribunal Europeo por inseguridade xurídica, por andar cambiando as reglas de xogo. Primeiro era así e despois era así. Claro, un inversor non quere eso. Eu, como inversora, na actividade que sexa, se decido investir aquí o meu capital é porque quero ter garantido un retorno. E para iso necesito ter unha norma que me respalde, que me sustente. Ese é un axente, pero todos os axentes teñen que pesar por igual, non? Porque todos temos moi claros agora, a estas alturas da película, que un aeroxerador ou unha placa solar non se vai a sentar en un lugar se non hai unha garantía técnica de que vai a funcionar e vou a ter unha explotación económico-industrial que me vai a dar un resultado. Entonces, bueno, non sei se a forma máis aceitada é chamala esa conferencia de consenso ou é o modelo danés, pero que sí, desde a norma, desde a política enerxética, hai que entendela así, eu entendería que sí, porque é a única forma de minorar impactos que non queremos e de que poidamos ganar todos. E deixo a palabra ao experto, en norma. No, pero vamos, neste caso teño dúas palabras pedidas e si me dá tempo logo fago 30 segundos un comentario, pero hai aquí xa tendes o micro, vale, perfecto, que estaba preocupado polo micro, non? Ana, nos contas entón. Nos queda moi pouquiño tempo para rematar. Eu quería agradecer sei que despois vai falar Rebeca, pero quería agradecer aos poñentes, os dous, creo que as súas magníficas exposicións, creo que saíron cuestións moi interesantes. Para min, personalmente, non sei se para o público en xeral, me resultou especialmente interesante que a partir de dúas visións que, desde o punto de vista desde o punto de vista do que a economía, as disciplinas da economía, temos un economista ambiental, unha economista ecolóxica, pero eu creo que ao final as conclusións veñen sendo moi parecidas e as solucións prácticas que se plantexan son moi similares. Por exemplo, o tema
estamos falando de dúas cuestións moi relevantes dentro do que é o mix de políticas ambientais, de políticas enerxéticas, o que é a fiscalidade e o que é a normativa, non? E que ambas as dúas son, digamos, instrumentos que creo que desde calquera perspectiva estamos de acordo en defender, non? A norma ten a problemática que estamos dicindo de que vai detrás da evolución da tecnoloxía, ten ese problema de adaptarse mal e a fiscalidade ten a ventaxa de que quizás consigue avances un pouco máis rápidos, non? Pero tamén ten ese problema do deseño, non? Como cuantificamos o imposto, a donde somos capaces de chegar, etc. E, por último, creo que tamén outro instrumento mencionou Díaz Fierros, e creo que é básico, e tamén o mencionou Rosa, que é o consenso, o instrumento do consenso para precisamente conseguir solucións un pouco máis aceptadas, incluída a fiscalidade, que normalmente ten esa oposición tan frontal por parte de todas as partes, non? Utilizando este mix de instrumentos hai que ir cara a solucións, que é difícil, o acabades de decir, é moi difícil. Que non hai que facer nada? Non, algo teremos que facer. Eu, máis que nada, era rematar dicindo isto, tiña un par de preguntas, pero como temos tan pouco tempo, voulle deixar a palabra a Rebeca. Grazas, Ana. Eu tamén intentarei ser bastante rápida, non? E non sei se contestaremos agora ou ao longo destes 2 días, non? Pero lamento que se marchara o profesor Díaz Fierros porque eu creo que sacou unha cuestión que é tremendamente importante, que, bueno, dúas, tanto a cuestión da biodiversidade como a cuestión social. Precisamente fixéronse, como xa comentou, eu non estaba a primeira da mañá cando se fixo a presentación, pero algo que comentou tanto a presidenta do Consello como Teresa Nieto é que esta cuestión nos preocupa moito a cuestión da transición enerxética, a cuestión enerxética en xeral, pero tamén o papel que a sociedade está xogando ou deixando de xogar en todo isto, non? Por iso, as mesas son a cuestión socioeconómica, a cuestión socioambiental e a cuestión tamén patrimonial, non? Entón, este aspecto é tremendamente importante. Ben, como tamén comentou antes Rosa Regueiro, evidentemente todos temos claro que ten que haber unha transición enerxética e todos temos claro que son importantes as enerxías renovables. A cuestión son as que plantexou antes Xoán Antón, como facemos isto, e despois, evidentemente, como vai a impactar ao territorio, á sociedade, que tipo de solución se van a adoptar, etc. Por iso, para nós, a cuestión social é tremendamente importante e eu creo que na intervención de Patricia queda de manifesto que é a gran ausente, non? En todo este debate. Se pensamos no territorio onde se están implantando, onde se teñe que implantar estas enerxías renovables ou onde se produce esa transición enerxética, estamos falando dunha paisaxe que ten elementos naturais e que ten elementos culturais. Polo tanto, como tamén comentou antes Xosé Antón, estamos facendo unha implantación destas enerxías renovables cunha lei que é totalmente anterior, cun modelo de eólicos que mudou con respecto á primeira fase, algo que tamén comentamos no informe de as afeccións de enerxía eólica ao patrimonio cultural e natural de Galicia, así como a ausencia da evaluación ambiental, que é algo que nos pide Europa. Ben, tendo en conta, e é unha pregunta moi rápida, que probablemente eu faga ao longo de todas as mesas, a ver se conseguimos chegar a unha comprensión, polo menos, non? Tendo en conta que nos formamos parte de Europa, efectivamente este domingo van a ser as eleccións, no ano 2014 o Consello de Europa aproba e fai un documento con respecto á gobernanza participativa que afecta a moitos patrimonios, entre eles o patrimonio cultural. A pregunta é simple: por que seguimos sin contar con a sociedade
na toma de decisións de cousas que son tan importantes para a sociedade. Temos medo, seguimos actuando de maneira paternalista e consideramos que non teñen que formar parte da toma de decisións. Cal é o problema? Ou cal considerades que é o problema? Bueno, eu tomando as palabras que dixo antes o profesor Xavier Lavandeira, non, de que desde a academia estamos alzando a voz constantemente e modestamente co que facemos cada quen para que isto se visibilice, non? Eu creo que é un problema do modelo ou do sistema. Que isto é dicir moito e non dicir nada, pero é que para min non é nada lóxico, por non utilizar outro adxectivo calificativo, deixar a parte fundamental da sociedade aparte. A ver se me explico. Quero dicir, se levamos a cabo calquera actuación económica ou industrial, a que sexa, sabemos que ten que haber unha empresa que ten que facer. É que eso a todo mundo lle cabe na cabeza. Pero é que temos que ter presente o territorio onde se vai a levar a cabo. Porque ese territorio vai a sofrer un impacto, vai a sofrer un cambio, pode salir beneficiado ou perxudicado, e temos que entender como, porque se non se fai, podemos encontrar, pois como pasou en moitos casos que aquí conocemos, que ao final, en vez de ganar todos, perdamos todos. O veíamos antes na exposición, non? Que falamos de economía, a economía está despois rodeada pola sociedade, despois rodeada pola biosfera ou polo entorno. Non é ao revés. E isto está estudiado polo profesor Naredo, Martínez Aliere e moitos outros e outras desde hai moitos anos. Entón, se estamos falando dun problema dunha actuación que beneficia a sociedade, non é lógico que a sociedade sexa excluída. É que ten que estar aí, ten que estar no epicentro. Pero ten que estar a sociedade representada con todos os axentes. Eu solamente o podo entender así. Obviamente, non van a ganar todos, pero o que non pode ser é que perdan sempre os mesmos. É dicir, a empresa ten que ganar, pero a sociedade non pode perder. E se estamos falando de transición ecolóxica ou de transición enerxética, se estamos falando de minorar as emisións, estamos falando de actuacións que a todos nos van a beneficiar, porque ao final todos somos cidadáns dun lugar chamado mundo. Eu o vexo así. Isto parece máis filosofía da vida que explicación de economía, pero detrás desto tamén hai economía, non? Unha empresa ten que ser consciente de onde desenvolve a súa actividade, con que recursos e sobre que entorno, non? Entón, non podemos destrozar o que existe, privar determinadas actuacións. Estou ahora pensando, antes se falaba de eólica mariña, venme ahora a cabeza, pois todo o debate que hai ahora mismo en Madrid, hai unha mesa de traballo onde está a Federación de Cofradías de Pescadores de España, porque claro, a amenaza que se lle ven enfrente non é pequena. Entón, a ver, pensemos, no caso de España, potencia no sector primario, potencia pesqueira, trasladémolo a Galicia, e de repente alteramos eso para poñer os xeradores. Eu tamén, pois vamos, traballando no campo enerxético tamén frenaría en seco. É dicir, creo que temos que pensar de unha forma conxunta e teñen que estar todos os colectivos e todos os axentes, é a única maneira. Por que non se fai? Non sei se é por premura, non sei se é por descoñecemento, non sei se é por presión dos lobbies. Antes se facía referencia aquí á importancia dos lobbies. Si, os lobbies teñen un peso, pero que non se pode facer todo en función dos lobbies, senón os resultados siguen sendo os que vemos. E temos serios avances, serias advertencias de que ese non é o camiño. Pois xa non hai tempo para máis, porque, vamos, estaríamos debatindo sobre as cuestións tamén de seguridade xurídica, do modelo, sobre o modelo e como actúan as empresas. Eu creo que exactamente iguais as de capital galego que os fondos internacionais, e máis, as de capital galego son moito máis descaradas. É dicir, as cousas que me teñen dito a mí Norberto Grinalia non me dixo Capital Energy nunca,
pero decir que... Sí, quero dicir, a ver, aí hai unha cuestión clara que eu poño un exemplo, nada máis, e con isto remato. Hai un concello aí de Chairego, como non sei se é Sermade ou é outro, non? Ese leva tendo eólicos desde o ano 2002 e perdeu un 60% de poboación. É dicir, o modelo de produción eólica polo de agora, este tipo de modelo de produción eólica tende a ser incompatible con outras actividades económicas e coa potenciación da demografía. Calquera promotor eólico destes dirá que o que, se é sincero, dirá que o que lle interesa é que marche a xente dali. É que marche xente dali. E é o que se están dicindo moitas veces, é dicir, non, é que a actividade económica pode continuar, pero queda subordinada á actividade. Pensemos que hai un polígono industrial que, desde o punto de vista do dereito urbanístico, é unha zona industrial exclusivamente para facer esta actividade, e as complementarias, pero sempre subordinadas. Dice, bueno, pois eso, que hai que marchar. Antón, se me permites, eso entonces vai, tío, sabes, contra a propia filosofía da actual PAC, porque a PAC europea, que ahora mismo está en marcha, a política agraria comunitaria, establece que hai que desenvolver enerxías renovables porque van a ser un factor que axude a fixar población e máis población nova no rural. Entonces, a ver, o A ou B. Aí abrides un melón. Sí, bueno, é que hai que ser autónomos enerxéticamente. Compre autonomía enerxética, pero tamén compre autonomía alimentaria, non? O sea, que... Isto dá para moito. Veña, porque senón... Bueno, non é moito retraso, 5 minutos.